Señoras y señores, muy buenas noches, bienvenidos a Galicia Opina. Hace poco más de un año, en febrero del 2012, las divisiones internas del bloque nacionalista galego culminaban con el abandono de los irmandiños de Xosé Manuel Beiras y de algunas otras agrupaciones que conformaban el Frente Nacionalista. La ruptura en el seno de la formación tuvo un alto coste en las elecciones autonómicas que ha llevado al BNG a una amplia y profunda renovación orgánica. Hoy está con nosotros su nuevo portavoz nacional, Xavier Vence. Moi buenas noches. Hola, moi boa noite. Boa noite, benvido a Galicia Opina. Nos acompañan también, como siempre, en este programa 4 nombres propios del periodismo y de la comunicación. En primer lugar está nuestra colaboradora habitual a su lado, al lado del señor Vence, María Méndez. ¿Qué tal, María? Muy buenas noches. Buenas ¿Cómo noches, estás? Carla. Bien, gracias. Bien, me alegro. A su lado el delegado del periódico ABC en Galicia, Pablo Alcalá. ¿Qué tal, Pablo? Muy bien. Buenas noches. En el otro extremo de la mesa, nuestra ya también colaboradora habitual, delegada de la agencia EFE, Ana Martínez. ¿Qué tal, Ana? Buenas noches. Hola, buenas noches. Y le damos la bienvenida a este programa, porque es la primera vez que participa, el director del periódico El Progreso, Lois Caeiro. ¿Qué tal? Muy buenas noches, bienvenido. Muy buenas noches. Por último, nuestro también colaborador habitual, periodista y escritor, Jacinto Ruiz. ¿Qué tal, Jacinto? Muy buenas noches. Buenas noches, Carla, y a todos. Encantada. Señor Vence, ha dejado usted su labor docente en la Facultad de Economía de la Universidad de Santiago, también ha dejado su labor como tertuliano y analista político en alguno de nuestros maltratados medios de comunicación para asumir pues una tarea difícil o una tarea en un momento delicado, en todo caso, que es liderar al bloque nacionalista galego. Recordemos que ustedes perdieron en las últimas elecciones autonómicas alrededor de 120.000 votos y que son ahora la cuarta fuerza política en una Cámara Autonómica que ha cambiado drásticamente. ¿Cómo pretende, con qué herramientas pretende usted afrontar este nuevo desafío de dirigir al bloque nacionalista galego? Bueno, a primeira cuestión é un matiz con respecto á información que dabas agora na entradilla, e é que non deixei, nin vou deixar a actividade docente e investigadora na universidade. Non, sigo con dedicación plena á Facultade de Económicas, coordino un máster, teño un grupo de investigación que quero moito e que quero que siga facendo investigación, teño moitos doutorandos que estou dirixindo a súa tese e quero seguir facendo, o sea que teño un compromiso con eles que non vou romper. Efectivamente, a cuestión é que o que si hai é unha doble carga de traballo que o que implica a portavocía do BNG para esta nova etapa, non? Como pretendemos abordar esta nova etapa? Pois con moitas ganas, con un reilusionamento da militancia que creo que está, digamos, empezando a reaccionar despois dun período efectivamente relativamente convulso e complicado, que está empezando a coller folgos para levar adiante unha actividade política que ten que ser moi intensa para facer frente ás políticas moi agresivas e devastadoras para a economía e a sociedade deste país, que son as políticas do Partido Popular, e tamén con moitas ganas de enfrentar esas políticas recentralizadoras do Partido Popular que se están cargando a autonomía, non? Entón, nese sentido, eu creo que a xente con este escenario, despois de recuperada unha cohesión interna moi fonda, moi profunda, que se alcanzou na última Asamblea Nacional, pois estamos coas pilas cargadas para batallar realmente, como batallou sempre o BNG, por defender aquelo no que creemos, non? Que é unha sociedade máis xusta e un país máis libre.
Esa é a cuestión. De todas maneras, da la impresión de que hay un nuevo competidor que se le va adelantando por la izquierda, ¿no? Que es esta nueva formación de AGE, ¿no? Con Beiras a la cabeza. ¿Cómo le explica usted a su electorado que hace un año hubiese una ruptura tan profunda con José Manuel Beiras y que ahora, un año después, estén haciendo el camino inverso, buscando la alianza? Eu creo que o importante son os retos que temos por diante, non? Entón, o diagnóstico que nos temos, e que foi o que fixemos nesta última Asamblea Nacional, é que Galicia necesita un polo nacionalista forte, necesita un polo nacionalista que seña capaz de representar a maioría da sociedade, chegar á maioría da sociedade. Queremos ser unha opción para unha gran maioría social deste país, que necesita alguén que defenda os intereses do país e desa xente trasteada pola crise, por estas políticas moi agresivas desde o punto de vista social e desde o punto de vista da destrucción dos elementos do benestar. Necesitamos un polo que organice a esa sociedade que seña unha resposta a este tipo de políticas, non? E como hai esa necesidade, está claro que hai que sumar forzas, non? Hai que sumar forzas e hai que ser capaces de prescindir dos pequenos matices, diferencias, dos protagonismos que en algún momento pois puderon marcar un pouco a trayectoria nos últimos anos, e ser capaces de realmente poñer todo en aras dese obxectivo que debe ser común, que é o de defender o país e defender as maiorías sociais deste país, non? Entón, nese sentido, o único que podemos decir é que nós temos a vontade clara de reconstruir a unidade con todos os que comparten ese proxecto nacionalista, non? E vamos facer todos os esforzos posibles para que iso seña así. Vai depender obviamente de todos que se consiga, non depende solo de nós, ¿no? No entiendo. De todas maneras, a mí personalmente me llama la atención, porque en esta misma mesa un compañero de formación, Francisco Jorquera, descartaba, ¿no?, hace unos meses la posibilidad de que esa alianza se hiciera con una formación política que se declara no nacionalista y que de hecho su poder de decisión no está aquí en Galicia, sino que está en Madrid, como es Izquierda Unida. Es decir, hay una parte de ese nacionalismo del que usted hace referencia que optó por una alianza con una formación política con la cual ustedes en principio no querían, o en todo caso hace unos meses no querían alianzas. ¿Cómo se explica eso? O sea, nós o que estamos formulando unha vontade de colaboración e de traballo conxunto con todas as forzas nacionalistas, non? Efectivamente, hai aí unha forza que para as eleccións autonómicas pasadas decidiu facer unha alianza electoral con unha forza estatal. Polo que les dicen, esa alianza é unha alianza para esas eleccións e para este período parlamentario. Vamos a ver que é o que fan de cara ao futuro, pero nos esperamos que, digamos, esa organización siga basculando cara ao espacio nacionalista e non cara ao espacio, digamos, dunha alianza estable con forzas estatais. En todo caso, é a súa lexítima liberdade a opción que adopten, non? Pero nos esperamos e queremos que todas as organizacións que teñen un ideario nacionalista e de esquerdas e progresista poidamos confluir cando menos no traballo diario, na acción política cotidiana e facer cousas en común, non? Tamén diría que non temos desde o BNG ningún tipo de reserva para facer traballo político coas forzas estatais, e o demostramos, non? Nós estamos en algúns concellos gobernando co Partido Socialista e iso fixémolo con decisión porque era unha forma de ofrecer á ciudadanía unhas opcións de goberno que considerábamos que eran positivas en cada momento, non? E estamos dispostos a facelo con calquera outra forza política de esquerda e progresista que poida xogar no panorama político galego. O que ocorre é que nós o que establecemos con moita claridade é que en canto á definición do proxecto estratégico, e o proxecto estratégico é o que se somete á consideración das urnas ás eleccións en cada proceso electoral, nos queremos que sexa unha oferta clara e claramente nacionalista. Despois das eleccións, para nós é posible chegar a acordos sempre cando se chegue a un acordo de programas de goberno con outras forzas políticas, sin dúbida. ¿Están ustedes negociando con AGE?
Non hai ningunha negociación aberta neste momento, non. Hablaba usted de los pactos con el Partido Socialista. En el caso de Lugo y Orense la experiencia no ha sido muy satisfactoria últimamente. ¿Cuál es su valoración sobre la situación que se produce en Lugo? Pois, efectivamente, son dúas experiencias negativas e, de feito, nós abandonamos o goberno municipal nestas dúas cidades non por culpa, digamos, nin do PNG, nin da nosa xestión, senón por culpa dos problemas e das, digamos, dos comportamentos que consideramos que non eran adecuados na xestión por parte dos nosos socios de goberno, polos problemas que a vista están e a luz de todos están hoxe nos xulgados. Polo tanto, nós optamos en esos dous casos concretos por romper o acordo de goberno, por salirnos do goberno desas dúas cidades, pero entendemos que é unha cuestión que está ceñida, circunscrita digamos, as experiencias concretas e os equipos de goberno concretos desas cidades. Debe dimitir López Orozco? Digamos, o plantexamento que temos no BNG desde hai moito tempo é que cando unha persoa é imputada, desde o noso punto de vista, debe dimitir, e de feito, se en algunha ocasión houve alguén afectado, nós sempre propuxemos iso, non? Tamén é certo que neste caso o que está saindo nestos momentos nos medios de comunicación é algo que procede dun sumario que supostamente é secreto, polo tanto, entre tanto non sepamos exactamente se hai algún tipo de imputación efectiva e grave para esta persona, eu creo que non podemos pronunciarnos. No caso de que haxa imputacións, o noso plantexamento, digamos, general, é que o que deben facer as persoas é deixar paso a outra persona do seu equipo para que ocupe o seu lugar e, digamos, asumir as responsabilidades políticas, mesmo aínda que, desde o punto de vista judicial, normalmente tarda bastante en dirimirse todo iso, que tamén é certo, e quero dicirlo explícitamente neste momento, que é un dos problemas que temos hoxe neste país. Temos demasiados sumarios abertos que levan demasiado tempo abertos e que non se pechan e non se sentencian, e iso é algo que é nefasto para a vida social, para a vida política e para a vida das institucións. Nese sentido, a xusticia debería axilizar para resolver canto antes ese e os demais problemas que están hoxe abertos. Abrimos, si le parece, un turno de pregunta a mis compañeros. Jacinto, ¿quieres comenzar? Sí, bueno, ya está hablando de la reunificación o la posible reunificación, las conversaciones habidas en este momento con José Manuel Beiras. Yo quería en esta ocasión llevarlo un poco más allá y que me dice su opinión sobre la posibilidad, dada la situación por la que atraviesa España, de un pacto mayor, un pacto de Estado, y qué papel desempeñaría, que desempeñarían alguno, los partidos nacionalistas. Eu creo que non hai condicións para un pacto de Estado, porque o que hai neste momento é unha imposición de un tipo de políticas moi radicales desde o punto de vista económico e social, de desmantelamento de todo o que é o sistema de benestar deste país, con políticas moi agresivas que veñen marcadas desde Bruselas, Madrid e Xunta de Galicia, e, polo tanto, as condicións para un pacto creo que non están dadas. Un pacto quere dicir que debe haber disposición por parte dos diferentes sectores sociais. Un pacto se entende que representa non só os diferentes partidos políticos, sino aos diferentes intereses sociais en xogo. En este momento eu creo que non hai vontade por parte dos que levan o timón das políticas a nivel europeo e español, non hai vontade de chegar realmente a un pacto social. Por lo tanto, eu non vexo esas condicións. Eu creo que neste momento o que debería haber é un pacto, en todo caso, das forzas progresistas, das forzas de esquerda, dos movimentos sociais, para realmente sumar forzas para frenar estas políticas agresivas que está impulsando a banca, o sistema financiero e a dereita a nivel europeo e español, para frenalas, para crear un estado na sociedade de contestación que force unha reversión dese tipo de políticas. Eu creo que o pacto que cabe é un pacto das forzas de progreso frente ás forzas da reacción que están destruindo as conquistas de décadas de conquistas sociales e de conquistas de benestar que se están levando hasta por diante moitos aspectos fundamentales da civilización tal como a coñecemos, non? Lois, adelante.
a pregunta de Carla, entendinlle que o que pretendía o Bloque era coller a todo o arco, todo o que sea nacionalismo. Pero, por outra parte, teño como o recordo da mensaxe da Asamblea, na que saiu vostede elegido como líder, de que era máis esquerda e máis soberanía. Con máis esquerda e máis soberanía cabe ese paraguas que acolla a todos? No, eu non creo que o diagnóstico e a conclusión da 14ª Asamblea do BNG non é máis esquerda e máis soberanía, é esquerda e soberanía. É simplemente a continuidade dunha línea, digamos, de plantexamento dun proxecto nacionalista que pois está anclado en valores de xusticia social e, polo tanto, inspirada por un proxecto de esquerda e que aspira a que Galicia teña maiores cuotas de control sobre a súa economía, maiores cuotas de control sobre o diseño das políticas para o desenvolvimento do país, que poda tomar decisións para impulsar a súa agricultura, a súa pesca, a súa industria, protexer o seu comercio, poder decidir con marxes de competencias suficientes, pois decidir cando as grandes superficies han de entrar ou non han de entrar, que poda ter unha política de innovación propia, que poda, polo tanto, ter capacidade para decidir tamén como asigna os seus recursos, como decide sobre o seu sistema educativo. Neste momento estamos vivindo un proceso de laminación das competencias autonómicas e frente a eso temos que reaccionar, non? Entón, nós o que estamos xustamente reivindicando capacidade de decidir para tomar as decisións que o país necesita para o seu desenvolvimento productivo, para o mantenimento do sistema de benestar, non? Para crear emprego, para crear riqueza, para poder ter un sistema financiero propio que poda financiar a economía productiva, que se nos está esborroando, que está caendo a cachos todos os días. Estos días estamos vendo como incluso algunhas das nosas empresas de bandeira están a punto de desaparecer, non? Como é o caso de Pescanova. Espero que se lle encontre unha solución, pero claro, as consecuencias de non ter un sistema financiero propio está sendo letal para todo o sistema productivo e, polo tanto, para toda a sociedade. E para ter iso, para ter un sistema financiero propio, para ter unhas políticas sectoriais de acordo con nosos intereses, para poder negociar en Europa e no mundo de acordo con nosos intereses e non a través de Cañete, que non se entera de cales son os problemas da flota cefalopodeira ou de cales son os problemas do noso sector agrario, para que en Europa haxa alguén que entenda cales son os problemas do noso sector leiteiro, porque en Madrid hai que explicárllelo 20 veces e aínda así, cando chegan a Bruselas, esquécense de que en Galicia temos un problema no sector lácteo moi importante. Bueno, pois, para evitar todo ese tipo de situacións necesitamos ter unha maior cuota de poder, maior cuota de capacidade de decisión e, polo tanto, iso é o que nós lle chamamos soberanía. E na medida en que a sociedade se empodere e queira realmente protexerse frente aos mercados e frente a este sistema financiero que arrasa con todo, pois a xente darase conta que efectivamente necesitamos algo máis de capacidade de decisión. E capacidade de decisión é soberanía. Ana. Son dúas cuestións. A primeira, enviouse unha comunicación interna á militancia do BNG explicando como se están xestionando as encomendas que xurdiron desa 14 Asamblea por a interpretación que fan algúns medios. Era necesario esa puntualización? Pois non sei moi ben a que se refire, pero en calquera caso, lóxicamente, a dirección comunícase coa militancia de todas as organizacións, pois transmitíndolle un pouco, informamos e tratamos de ter unha información fluida do que está facendo a dirección, non? Entón, nese sentido, explicamos as campañas importantes que temos en marcha neste momento, que é unha campaña contra a política da Troika, contra as políticas do Partido Popular, que é unha campaña que está en marcha, que vai estar cando menos hasta
durante os vindeiros meses moi activa, estamos tratando de mobilizar a población niso e chamamos á militancia a que se active, a que participe activamente, que organice actos nas súas comarcas, nos seus sectores de actividade, digamos, para darlle maior dimensión, porque queremos mover a toda a sociedade ao redor desa campaña, porque creemos que é necesario para defender as conquistas sociales, é necesario para defender o país, non? Entón, nese sentido, comunicámonos, como non é a primeira vez ni será a última, e será moi regular coa militancia para transmitir un pouco os pasos que vamos dando na execución dos acordos, non? E a outra, o presidente do Consello da Cultura Galega, Ramón Villares, dicía hoxe que o Estado español ten que protexer as 4 linguas, non só castelán, e Alonso Montero dende a RAC pídelle que este atento a como el vai defender o galego. Non sei que pensa das dúas cuestións. Pois alégrome desas dúas opinións. Eu espero e confío que tanto o Consello da Cultura Galega, cumplindo a súa misión do Estatuto Fundacional, pule, como ven facendo, pola defensa da cultura galega e polo estudio e a reflexión sobre a cultura galega, e espero que a Academia, a Real Academia Galega, siga sendo, como foi hasta agora, nos últimos anos, sobre todo nos últimos anos, unha institución comprometida de verdade coa defensa do noso idioma e, sobre todo, coa impulso a creación en galego e co impulso digamos, ao prestixio social e a autoestima dos galegos ao redor do seu idioma, non? Entón, eu espero que a Real Academia no seu conxunto siga cumplindo esa función e espero que o seu presidente pois cumpla cos estatutos da Real Academia e que se dedique en corpo e alma a cumplir esos obxectivos e a poder ser que non os contamine con outro tipo de valoracións persoais que poden ser máis ou menos lexítimos cando un fala desde unha perspectiva estrictamente persoal, cada un ten as súas opinións sobre o divino e sobre o humano, pero cando fala como presidente da Real Academia Galega, eu pídolle ao presidente que seña moi respetuoso co que é a misión, a alta misión que para Galicia ten a Real Academia Galega e para o noso idioma, non? E, polo tanto, tamén que seña respetuoso, lóxicamente, con todos os que neste país traballan a prol do idioma e da cultura galega, non? Pablo, adelante. Bueno, eu lleguei a preguntar pola lingua porque mañá é o día das letras galegas e lleguei a preguntar se, como din os feitos, o BNG pensa que existe verdadeiramente a necesidade de reabrir un conflicto lingüístico e de facer unha nova etapa de normalización cando, polo que aparenta a sociedade galega, ten superado estos problemas lingüísticos, é a primeira pregunta. E a segunda tamén relacionada coa Real Academia. Como vai reconducir o Bloque o mal pé con que comenzou a súa relación con o novo presidente? Con respecto ao primeiro, o problema é que en Galicia existe un conflicto lingüístico na medida en que hai dúas linguas que non están en igualdade de condicións. Hai unha lingua que ten o pleno amparo de todo o aparello institucional do Estado que representa a esa lingua, que é o español, e hai outra lingua que históricamente arrastra unha situación de marxinación e mesmo de prohibición, e que nos últimos 30 anos fixemos un certo esforzo de recuperación do seu lugar na sociedade, de prestixio na sociedade e de ampliación dos espacios de uso, en particular no ámbito institucional e no ámbito, digamos, da vida social do país. O certo é que está moi lonxe de alcanzarse unha situación de equilibrio entre esas dúas linguas, moi lonxe. E o problema é que nos últimos tempos está habendo moi serios retrocesos, non? E en particular, un retroceso moi importante que se dá e que abre, e que foi o que reabriu máis claramente o conflicto lingüístico de forma institucional, foi cando a Xunta de Galicia de Núñez Feijóo decidiu aprobar o dichoso e famoso decreto de plurilingüismo, que desde logo non significou ningún avance nas terceiras linguas,
e o único que significou foi un retroceso na posición do galego no sistema educativo. Hai estudios que avalen esa argumentación? Hombre, está claro, desde logo, hai unha reducción da presencia do galego en xeral. Hai unha serie de materias que antes impartían en galego e que deixaron de impartirse en galego, como son as matemáticas e varias materias máis, mesmo facendo un acto de despilfarro absolutamente digamos, indigno dun goberno en unha situación de crise, que foi destruir miles e miles de libros de matemáticas que estaban nos colexios editados en galego, e que se destruíron porque a partir do ano en que puxeron en vigor o decreto, pois os únicos libros oficiales eran os que estaban escritos en castelán, non? Polo tanto, houbo aí unha política moi sectaria, moi agresiva, moi claramente de reducción do espacio do galego no ensino, que é o que reabriu un fondo conflicto, e foi a Xunta de Galicia a que o abriu. Non foron outros, sino que foi a Xunta de Galicia. Cree que isto forma parte da xenda dos galegos, dos cidadáns galegos hoxe en día? Pois sí, claro que sí, porque hai moitos galegos que están verdadeiramente e sinceramente interesados en que o galego sexa un idioma de prestixio, un idioma digno, un idioma no que podan facer a súa vida, no que os seus fillos podan tamén educarse en galego. E desde logo teñen interés en que dominen o galego á perfección, e que podan ser pois vos usuarios dese idioma, que ademais é un idioma que abre moitas portas, como todo o mundo sabe, cando fai labor profesional, por exemplo, nos últimos tempos, cando moitas empresas están tendo que buscar mercado agora en Brasil, os nosos colegas e os meus amigos que coñezo que están indo a Brasil desde Galicia danse conta de que o galego é unha chave que abre portas en Brasil, porque a comunicación, sin dúbida, é moito máis profunda que a que poda ter calquera outra persoa ou empresa que vaya desde outras latitudes do Estado español. Por lo tanto, aí hai unha cuestión que é clarísima, que é que este idioma non entende a potencialidade do galego, non ten un complexo, sin dúbida, que forma parte de outro complexo maior, e é a sumisión absoluta que está tendo as políticas de recentralización do goberno central, que están laminando as nosas competencias autonómicas, e esa disposición a obedecer a Madrid de forma sistemática en todo, e a acollerse e poñerse baixo a bandeira do discurso madrileño en todo, leva tamén a que se menosprecie o noso idioma e o idioma galego. Por lo tanto, aí hai un problema, pero é un problema que é un problema do actual goberno da Xunta de Galicia, é un problema de como van os ventos por parte do Partido Popular a nivel estatal en contra das autonomías e en contra dos idiomas propios, e é un problema do PP galego, porque desde un momento en que había unha certa sensibilidade con respecto aos nosos sinais de identidade, estamos nestes últimos anos con un PP que claramente desprecia os sinais de identidade do país e está moito máis volcado nesta sumisión ao discurso cada vez máis cerrilmente madrileño, non? Ese eu creo que é o problema de fondo, e ese é o que eu creo que abriu ou reabriu un certo conflito con respecto a esta cuestión. María, adelante. Sí, señor Vence, vostede acaba de facer agora, digamos, unha defensa ultranza da mellor fórmula para defender os intereses galegos ante a Unión Europea. Sin embargo, nun ensaio último seu titulado Crise e fracaso da Unión Europea, fai un diagnóstico demoledor da composición europea, e incluso chega a decir que é un modelo que é inservível e que debería darse unha devolución das competencias xa non aos territorios nacionais, aos países que o configuran, sino ás propias comunidades autónomas. Como é posible que este discurso ambivalente de unha parte que é necesario ter, digamos, maior representación en institucións comunitarias, e por outra parte, digamos, decir que eso non debería existir? Non, contradición ninguna, é xusto a coherencia con ese diagnóstico. Nós o que creemos é que esta crise económica, donde parece que os países están absolutamente inermes
e incapaces de responder ao que son as lóxicas dos mercados financeiros, que son os que marcan as políticas, que son os que marcan todo o que teñen que facer os países, bueno, pois frente a ese escenario no cual a Europa actual, a Europa de Maastricht e a Europa que agora pilota Alemania con absoluta impudicia, como se fora, digamos, a capital dun imperio, pois o que ocorre é que se está realmente laminando a capacidade de decisión dos países e de todas as estructuras nacionais. Nese sentido, nós coherentemente, non, eu creo que non, eu creo que eso non era o que estaba previsto, era o que algúns tiñan previsto, pero non era o que de algún xeito formaba parte do núcleo duro do proxecto histórico europeo. En todo caso, o que está claro é que neste momento é necesario que os países recuperen capacidade de decisión para controlar os mercados, para controlar o sistema financiero, para ser capaces de que o aforro non se canalice a través dese sistema financiero só cara aos mercados especulativos globais con absoluta liberdade, sin pagar impostos e sin ningún tipo de restricción. É necesario poñerlle límites a esos fluxos dos mercados financeiros especulativos. Para poñerlle límites, os países teñen que recuperar capacidade de decisión. E igual que é necesario recuperar un certo control sobre o comercio, porque perdone que le interrumpa, eso es contradictorio con el espíritu de la Unión. No, es decir, las competencias nacionales se supone que están hai unha cesión de soberanía, cedidas a la Unión. Pero hai o modelo de construción da Unión Europea non necesariamente ten que ser un modelo de libre cambio absolutamente aberto, onde non haxa control dos fluxos de mercancías entre Europa e o resto. Pero ese é o que hemos firmado, No, eso é o que se a partir de Maastricht máis ou menos se configura, pero é o que despois se vai impoñendo, pero é que eu non creo nesa Europa, claro, esa Europa nos leva a ruína. Esa Europa é a que ese modelo de Europa é o que está levando ao conxunto do proxecto europeo ao maior descrédito, porque está perdendo o apoio social en Europa, e el está levando a periferia europea, a nós, en concreto, a ruína, a Grecia, a Italia, a Portugal, a España. Entonces apostaría vostede por unha desintegración de Europa? Digamos, por unha volta atrás nese proceso? Eu creo que tería que haber unha reorientación completa do proxecto europeo se se quere que seña viable, non só porque ideolóxicamente un poda gustarlle máis ou menos unha opción ou outra, senón para que Europa realmente sexa viable é necesario que haxa unha reorientación radical da filosofía coa que está construída Europa. Non é posible construir Europa con unha filosofía absolutamente neoliberal que leva a laminar os sistemas productivos de todos os países da Unión Europea e en particular da periferia. Iso, e desde logo neste momento, ese modelo de Europa con un banco central que non é banco central, que é un banco que está só ao servicio da banca privada pero non ao servicio dos gobernos, é unha Europa inviable. E entón, eu que digo é, se Europa quere ter un proxecto de integración viable, ten que cambiar completamente as bases dese modelo. E nese novo modelo, Galicia necesita tamén ter competencias e capacidade para defender os seus intereses, para controlar os elementos básicos da nosa economía e, desde logo, se estamos en Europa, pois con capacidade para negociar directamente, sin ter que explicarlle aos de Madrid a ver se nos entenden ou nos deixan de entender os nosos problemas. Directamente sabemos falar en Bruselas, sabemos falar idiomas, sabemos expresar mellor os nosos intereses, por que non facelo directamente, non? Señor Vence, unha pregunta de Jacinto Ruiz. Señor Vence, no acaba de entenderlo muy bien. Realmente, desde su perspectiva de la Europa que usted plantea aquí, es exactamente la Europa de los Estados. La de los Estados más grandes y la de Europa más pequeños, que formarían de alguna manera los partidos nacionalistas en el caso de integrarse en esa Unión Europea. Esa es la unión justa entre los mercados. Quizá algunos especialistas han indicado que el gran error de la Unión Europea es que no sea la Unión Europea de los pueblos y no de los Estados. En ese papel de la Unión de los pueblos, ¿qué papel representarían los partidos nacionalistas? Pues los Estados nacionalistas, por ejemplo, como Cataluña, a la que el Estado, de alguna forma, para que no se separe, le baja el déficit. Efectivamente, a Europa, un dos aspectos desta Europa que fracasa é o feito de ser unha Europa construída polos Estados, en particular por un tipo de Estados determinados. Eu creo que é posible unha
configuración de Europa completamente diferente, donde a representación dos povos e das nacións, en particular do que nacións como a nosa podan ter unha representación directa no conxunto europeo. Dentro dun goberno europeo, con un presidente europeo que sea responda a sus votos, no con alguien que de alguna forma de Alemania, que usted ha dicho, nos mande. Efectivamente, pero para eso hay que crear un sistema. No existiría ni Cataluña, ni España, ni Galicia, existiría la Unión Europea con un presidente y unos ministros. Eso como ben sabe, é inviable en Europa, e eso non o plantexa neste momento nadie, que é dicir, unha Europa sin ningún tipo de estructura estatal por debaixo. A cuestión é que configurar unha Europa federal, unha Europa verdadeiramente federal, donde haxa estados con unhas competencias definidas e que haxa a nivel europeo un sistema verdadeiramente democrático, donde o Parlamento sexa realmente democrático, donde a representación desos estados, pero considerando os estados tamén as nacións sin estados como a nosa, para poder estar aí representados directamente, eso é outra historia, ese é outro modelo, pero non é o modelo polo que está traballando agora a Alemania, nin é o modelo polo que se traballou no pasado, non é o modelo de Maastricht, esa é outra cousa. Nós vimos defendendo un modelo de Europa diferente, e somos, nese sentido, eu creo que os máis acérrimos defensores de Europa, pero dunha Europa diferente, dunha Europa donde, en particular, os povos podan ter realmente capacidade de decisión e de concertación nun marco federal democrático. Lois, adelante. A mí toca, son periodista, toca me preguntar, de todas formas, creo que non, vou baixar a outro terreno máis prosaico. Europa está cuestionada ahora mismo aquí en Francia, o gran debate que hai ahora mismo en Francia é profundo. Está cuestionada na súa estrutura, na concepción, o que digo, vou dar a razón, que está dominando é unha ideoloxía económica, unha práctica económica. O europeísmo non ten por que identificarse necesariamente con esa ideoloxía. Dito isto, un ex-director da nosa terra dixo que a UPG entrara o CNI e que a desintegrara. Para desintegralo, usted que opina? Este é por revisar o tono, non? Se agradece. É unha novela que acaba de sair. Mañá é o día das letras galegas, e polo tanto estamos nas mellores condicións para ler calquer cousa e calquer narración, non? Por lo tanto, non teño nada que decir, sobre todo cando hai creatividade. Ese está ben escrito. Pero explicaba as escisións do BNG como introducción de axentes do CNI, pero non como novela, senón como ficción, non como teoría política. Obviamente, si é algo que non sexa ficción, pois supoño que haberá alguén que teña datos e información, non? Eu, desde logo, non me dedico nin ao espionaxe, nin tampouco me dedico a escribir novelas, non? Entón, eu dedícome a algo, eso sí, bastante máis prosaico, que é preocuparme pola economía e o proxecto social e político para este país, non? Entón, eso sí que é bastante máis prosaico e non deixa disparar tanto a imaginación. Eso supone estar cerca del ciudadano. Recuerdo que inmediatamente después de las elecciones del 21 de octubre, no recuerdo exactamente quién fue el dirigente del Bloque Nacionalista Galego que vino a este programa y dijo, creo que fue el propio Francisco Jorquera, y que dijo que la autocrítica obligaba a reconocer que el bloque se había alejado de la ciudadanía. ¿Usted ahora cree, cuántos 7 meses después, que están más cerca? Bueno, estamos, efectivamente, eu creo que máis cerca e, sobre todo, estamos en un proceso de profundización nese acercamento con un sector cada vez máis mayoritario da población. Eu creo que hai eu teño unha sensación de que cada vez hai máis xente que nos chegan, digamos, millores vibracións de sectores cada vez máis amplios deste país, a pesar de que levamos moi pouco tempo nesta nova etapa e, polo tanto, a miña experiencia nese sentido non é longa, pero eu creo que estamos sendo capaces de reconectar
con unha grande parte da población e aspiro a reconectar con moita máis. Eu aspiro a que a recuperar esos 120.000 votos? Moito máis, obviamente, moito máis. Eu creo que eu non me contentarei hasta que o BNG sexa unha forza que represente máis do 30% deste país. María. Digo que ten un reto bastante importante, non? Digo que tendo en conta que a última enquisa que se fixo na comunidade autónoma polo CIS, que foi ao finales do ano pasado, di que tan só un 12,5% dos enquestados falan de unha nación galega. Non creo que unha porcentaxe moi baixa para, en fin, para a pelexa que teñen vostedes? Pois as enquisas e as valoracións, sobre todo cos parámetros que se marcan, eu creo que non miden tampouco de forma moi fiel a opinión da xente, non? Todo depende tamén dos contextos, da presión informativa, cultural e de discurso que haxa en cada período. Está claro que estamos nun momento de forte presión antinacionalista e procentralista, e iso influe e marca a opinión, pero eu creo que eso non marca o futuro. Pero que ten un efecto contrario en Cataluña. Efectivamente, en Cataluña está... Non hai explicación para decir que en Galicia ocurre a outra cousa, bueno, porque temos a é que non en todos os países temos o mesmo sistema de comunicación, non todos os países temos o mesmo sistema de información, e sobre todo non en todos os países temos a mesma clase dirixente cunha igual convencimento da identidade dos seus intereses. É dicir, en Cataluña está claro que a clase dirixente de Cataluña é moi claramente consciente de que ten que defender os intereses de Cataluña por riba de todo frente a Madrid. Por desgracia, a clase dirixente neste país non ten a mesma convicción de que Galicia, para ter futuro, ten que defender con valentía os seus intereses frente a Madrid. Como iso é así, eso notase logo na opinión que teñen o común dos cidadáns por abaixo, non? Pero, en todo caso, eu creo que ese tipo de realidades de opinión e de realidades, digamos, demoscópicas son moi volubles, moi variables, e, en todo caso, xustamente, unha das tarefas que nos marcamos é explicar á ciudadanía as vantaxes de ter máis competencias, de ter máis cuota de poder e capacidade de decisión para tomar as decisións que a nós como país nos interesan, e ter máis capacidade para frear o que podan ser as agresións de outros e as políticas que están dictadas de acordo cos intereses de outros, non? Hoxe Madrid está dictando a política económica, financiera e a política social de España. E nese sentido, e o diseño das infraestructuras está feito a medida de Madrid. Todo está feito a medida de Madrid. Calquer tipo de infraestructura que consideremos, os grandes proxectos de investimentos están feitos a medida de Madrid. Cando a nosa clase dirixente, igual que a nosa clase traballadora, igual que os cidadáns en xeral, se den conta de que iso non é o que a nós nos interesa para o noso futuro, iremos avanzando e pasaremos do 12, o 15, o 20, o 25, o 30% que é o que temos que ter para que, digamos, a ciudadanía reaccione, se sepa defender, e nós estaremos ao lado desa parte da ciudadanía que se quere defender. Bueno, yo cuando usted lo consiga, le prometo que estará aquí el primero, ¿eh? Espero que lo consiga, sobre todo para tenerle aquí y que lo venga a contar, ¿de acuerdo? Estou a vosa disposición para vir nese momento e antes. Bueno, antes también, a ver cómo lo va consiguiendo. Señor Vence, ha sido un placer, muchísimas gracias. Muchas gracias a ustedes. Muy buenas noches. Muy agradable esta entrevista. Gracias. No se vayan, por favor, hacemos una pequeña pausa y volvemos con el resto de la actualidad del día. Hasta ahora.